por favor, os de matutanos poden ir subindo tamén para ir preparándose. Robert, tengo con el Adrián. Llámale a el batería se lo conto yo. Hola, boas. Hoxe ben. Acometo a xera de por sí difícil tarea de falar do galego ante a xente nova. Pode que o que vos diga pareza estereotipado, pero en verdade o que sinto merece a pena contar. No flipes! Que sea unha lingua morta, que sea propia da rea, que se utiliza nos pailán. Exacto, as mesmas veces empregase o galego cun sentido pejorativo. Pero se me permitides, non vos deixedes enganar, non lle sigades o conto a aqueles que parecen afincados nos tempos de Rosaría, cando se cometía día sí e día tamén, contra nosa terra e contra nosa lengua. Tampouco non a interpretedes, tan malo é renegar do galego como actuar como un reaccionario extremista. Non debemos afastarnos do resto do mundo, recreándonos en nos mesmos. Convivamos. Pero convivamos sempre, sen esquecer a nosa lingua. Non deixedes de lado o galego, porque foi a lingua dos nosos pais, dos nosos avós, e todos os antepasados que tivemos, ata a nosa Idade Media. Ainda que eso sexa como unha mostra de respecto cara a todas esas persoas que falaron, como un homenaxe a toda a cultura que acompañou o galego, non vos esquezades del. Somos o futuro, se olvidamos, mergullarase no olvido, desaparecerá para sempre, reducirase a nada. Non lle fagades iso, empregadio, dadelle vida. Por favor, non o deixe de desaparecer. ¡Cachondo! Gracias.